Como a semana da avestruz. E explico. Últimamente todos cando me dicen por que problema cousas que non me fagan pensar, que non me mostren os problemas, vamos, que lle den espalda ao que está pasando no mundo. E eu, en principio, o Cineclub, negouse. No, vamos a darle unha volta a todo o que está pasando no mundo a través de 7 películas que van mostrar exactamente eso. Podemos explicar dunha a unha. O cine galego estará representado por Entre Nós, a película que narra as vicisitudes de Castelao, médico antes de ser Castelao político e fuxido da Guerra Civil. Temos unha película ecologista que é un documental sobre Doñana. Temos unha película sobre emigración que nos ven. Da nosa xa temos votado varias, que se chama As Tortugas, que conseguiu premios en Málaga, que conta as vicisitudes dunha madre para sacar unha filla diante traballando en taxista en Barcelona. Temos unha película que fala sobre a discapacidade, neste caso da protagonista, que ganou en Berlín e ganou en Málaga tamén, que é xorda. Temos unha película sobre iso que lle pasa a alguén cando alguén o abandona, que é a quinta portuguesa, como ten que rehacer a súa vida, como ten que buscarse, fuxindo da súa realidade, intentando desaparecer, atopar outra forma, outro xeito, outro motivo para seguir vivindo. E temos outra película que é sobre o maltrato, que é Setembro, que está dirixida por Carlos Aceituno, que ten como protagonista Cristina Melieiro, que estuvo con Norma dando corto no Paminacero con Marini. Entonces, Marini falou de que había visto unha película que había no Festival de Granada, que era moi boa, que era sobre eso, unha muller que volve aos seus orígenes, no seu povo, atopa un antigo amor, pero ven fuxindo dun maltratador. E para rematar, temos a película Estrela, que será a película Estrela de que é Xigante Oliver Laxe, que tamén trata dun tema que lle pasa un pai cando a súa filla desaparece e vai a buscarla.